Bom día a todas e a todos. Despois das palabras do profesor Villares, debía comenzar dicindo que o de ser rara avis, pois que está ben, pero corre o perigo de extinción. Estamos en perigo de extinción e a ver se chega outra fase xeolóxica en que se podan recuperar esas especies. Debo manifestar en primeiro lugar a satisfacción por estar nesta sede de todos e de todas, como decía o presidente hai un momento, e agradecer o convite e felicitar ao Consello por esta iniciativa de organizar unhas xornadas onde a cultura galega e o galego e o idioma do noso país pois van alén do tradicional, que parece que está limitado á literatura, á historia e á política, pero non hai compartimentos estancos na vida. E, por tanto, como moi ben acaba de dicir o presidente, e no mundo de hoxe, no mundo occidental, no mundo do consumo en masa, na sociedade globalizada, onde a atmósfera está chea de business e de publicidade, eso tamén forma parte da cultura, porque se estamos fora disso, estaremos fora da realidade do mundo e vivindo pois nunha especie de burbulla. Por eso me parece interesante, necesario e xusto que se organicen xornadas como esta. Pero, en fin, como o tempo corre, pois permítanme que inicie a miña exposición sobre o tema de etiquetaxe en galego e dereito. Pois claro, a cuestión da etiquetaxe non é só un problema voluntarista, unha cuestión de vontade dos operadores económicos, dos empresarios, senón tamén ten, evidentemente, os seus compromisos e os seus matices legais. Pero debo comenzar dicindo que a etiquetaxe dos produtos é un tema complexo, complicado, que presenta unha grande complexidade pola variedade de produtos para os que hai que ditar unha normativa específica, desde os produtos farmacéuticos, os produtos cosméticos, os produtos alimenticios, os produtos, os téxtiles, etc. E a esta complexidade derivada da propia variedade de produtos que necesitamos, que usamos e que se ofrecen no mercado, hai que engadir o tema do idioma en que se vai facer esa etiquetaxe. E por iso no conxunto resulta un labirinto complicado o tema da etiquetaxe. E para sair dese labirinto, eu polo menos non teño un novelo como o que Ariadna entregou a Teseo para que poidera sair do labirinto despois de matar ao Minotauro. Por tanto, serei precavido e non intentarei afondar demasiado no interior do labirinto e voume limitar a plantexar algúns problemas cinguidos sobre todo a un tipo de produtos que son dos máis frecuentes, que son os produtos alimenticios. E, por tanto, as referencias que faga serán esencialmente os produtos alimenticios, sin prexuízo de anticipar xa, deste primeiro momento, que o que se diga en relación cos produtos alimenticios, en moitos aspectos, é común ao que se debe predicar de outros produtos. Pero hai especificidades dos produtos alimenticios que tamén obrigan a que teñan unha regulación específica. Pero antes de comenzar a falar da etiquetaxe en xeral e da etiquetaxe e do seu réxime legal e da situación do galego neste contexto, permítame ainda que sea dun xeito como un flash e agallopando, apuntar dúas cousas importantes, que a etiquetaxe xunto
co marcado, é dicir, a creación dunha marca e a creación dunha presentación son tres formas de identificación dos produtos e dos servicios absolutamente imprescindibles no mercado actual. Son o que no marketing, na teoría do marketing, se coñecen como branding, packing and labeling. Absolutamente imprescindibles porque, dado que vivimos nunha sociedade do consumo, os consumidores e consumidoras xustamente fican abourados por esa cantidade de produtos para resolver as mesmas necesidades. Cantas dúcias de pastas de dentes hai? O consumidor non pode pararse a pensar e ler todas esas etiquetas e, por tanto, espera únicamente que lle axuden a facer esa escolla que sea máis axeitada para os seus gustos, para as súas necesidades. E iso como fai? Pois mediante un diálogo mecanizado cos produtores que é a publicidade. A publicidade é a transmisora deses mecanismos identificadores que permiten ao consumidor resumir un produto nunha palabra, que é a marca. Por iso as marcas xogan ese papel fundamental, que na publicidade vai vehicular todo o significado e o etiquetado de un produto e vai facer que un consumidor escolla a pasta de dentes A en vez da pasta de dentes B ou a pasta de dentes C. Por iso, a publicidade, o etiquetado seguido da subseguinte publicidade é unha peza fundamental, é como o oxígeno da sociedade que vivimos. Oxígeno, atmósfera certamente contaminada polo abuso das marcas, polo exceso de poder, porque ao final, no mundo de hoxe, é máis importante a veces a marca que o propio produto. E eses excesos que levan a uns fenómenos moi curiosos en todo o mundo, e non só no mundo desenvolvido, no mundo da sociedade de consumo en masa, senón mesmo en países en vías de desenvolvemento, é o que foi denunciado nun libro cuxa lectura recomendo, que é o libro de Naomi Klein, No Logo, O poder das marcas. Está traducido ao castelán, non ao galego, pero está en castelán, e realmente resulta moi esclarecedor dese poder das marcas. Pero as marcas, técnicamente, xurídicamente falando, son únicamente un dos posibles contidos das etiquetas. As etiquetas, ademais de marcas, poden conter outras mencións de distinto tipo e deben conter, obrigatoriamente, deben incorporar determinados contenidos establecidos polo legislador, contenidos obligatorios en función da natureza dos distintos produtos. Por tanto, sen entrar a fondo na natureza das marcas, das etiquetas, que é un tema da teoría do marketing, na cual eu non son especialmente competente, si debo decir que as etiquetas, en todo caso, constitúen un mecanismo de facer realidade ou de implementar os dereitos dos consumidores. Eses, sobre todo, o dereito de información e o dereito á integridade física, á saúde e á integridade física. Porque eses contidos obrigatorios van incorporar mencións que se estiman necesarias para que o consumidor poida preservar a súa saúde e evitar riscos para a súa saúde. E continuamente, en función incluso dos avances técnicos e médicos, vanse incrementando estas mencións obrigatorias, pois ahora hai que decir se contén gluten, se contén alerxenos, en fin, distintos componentes dos produtos alimenticios que poden ser perigosos para a saúde de determinados consumidores e consumidoras. Por tanto, a necesidade dunha etiquetaxe dos produtos alimenticios xustifícase pola necesidade
de protexer os consumidores e de facer realidade de garantir os dereitos dos consumidores á información e á saúde. E o contido das etiquetas facilita precisamente os consumidores exercitar eses dereitos e preservar a súa saúde, a súa integridade e o seu dereito. As mencións obrigatorias sobre a etiqueta, das etiquetas, poden ser de dúas clases. Mencións obrigatorias transversais, comuns a unha categoría de produtos, por exemplo, para os produtos alimenticios, para os produtos cosméticos, para os fármacos, ou poden ser verticais, para produtos concretos dentro de unha categoría. Por exemplo, dentro dos produtos alimenticios hai mencións obrigatorias para o leite, para o aceite, para o mel, en fin, para distintos tipos, para a carne de vacuno, para o bovino, distintos tipos de produtos que teñen singularidades especiais. No caso dos produtos alimenticios, a normativa transversal vixente neste momento é unha normativa de ámbito comunitario obrigatorio, é un regulamento comunitario, nada menos, e, por tanto, aplicable directamente nos Estados membros e tamén en Galicia, por tanto. É o regulamento da Unión Europea 1169-2011 de 25 de outubro de 2011, que refunde nunha única norma comunitaria moitas directivas anteriores e evita a fragmentación do dereito que facía moi difícil a consulta para os propios operadores económicos. Un dos temas preocupantes no campo do dereito, que daría lugar a outra xornada ou a varias, que obviamente non vou falar aquí, é o da transparencia. O problema do dereito ás veces, non só do dereito, senón de moitas ciencias, aínda que algúns e das moitas técnicas, aínda que algúns dos que as exercitan nin se enteren, é o problema da transparencia e do exercicio dun poder. Os expertos exercen un poder como os magos da tribu, como os bruxos, aínda que eles non o creen. E ese poder a veces exercese por medio da palabra. Hai que dicir palabras raras, porque toda esa xente queda iso, ai, como... E por eso os xuristas, pero non só os xuristas, os médicos, os arquitectos, moitísima xente, en moitas profesións, utilizan sin necesidade palabras raras que creen que os poñen por riba da xente do común, porque a xente do común non entende. E iso é a maxia, e maxia que practica inconscientemente incluso o que está contra o sistema e o que dice que non é tal, pero no fondo está tamén sendo mago da tribu. E por iso hai algún país, en Estados Unidos, algún estado ten leis que se chaman do plain English, é dicir, que nas leis se emplee un linguaxe normal, un linguaxe normal. O inglés xurídico é moi complicado, misturas de latín, cousas medievais, e a xente normal non entende, como non entende en castelán, nin en galego, igual cos termos médicos. E entonces a xente fica... ten usted unha fractura antero-posterior, e a señoriña ou o señoriño, ou nós, quedamos. Se di, mire, partiu usted a perna por aquí, pola coxa, iso entende-o. E despois, cando tiña que dar o parte ao colega que vai operar, xa lle pon os datos técnicos, fractura anterior, posterior, pero a xente non entende. Igual que no campo dereito, o mesmo. Pois ben, ese é un tema, repito, para unhas xornadas, porque, repito, hai moita xente que cree que ela está alén de todo eso, porque é progresista e ela non exerce poder de ningún tipo. E sí que o exerce, O que pasa é que nin siquiera se entera ou non quere enterarse, é mellor ás veces non enterarse das cousas. Pero, bueno, no campo da etiquetaxe dos alimentos había tamén esa fragmentación que axuda a oscuridade, a falta de transparencia, e que incluso dificulta cumplir a quen quere cumplir. Pois ben, agora hai unha norma única
aplicable en toda a Unión Europea directamente, sin necesidade de incorporación ningunha ás leis do Estado, que este Regulamento 1169-2011. Quen ten a competencia para regular as etiquetas dos produtos alimenticios? Pois ben, atopámonos nun terreo no cual hai unha converxencia de distintas legitimidades para regular. No caso de Galicia temos, por un lado, que esta capacidade para regular a tarxeta de presentación dos produtos, como podíamos chamar a etiqueta, corresponde á comunidade autónoma, porque, segundo o artigo 31, número 4 do Estatuto de Autonomía, Galicia ten competencia exclusiva na protección dos consumidores. E, ademais, no caso de Galicia, ademais desta competencia exclusiva para a protección dos consumidores, tamén ten competencia exclusiva para a regulación do galego, que, según o artigo 5º do noso Estatuto de Autonomía, é lingua oficial do país, xunto co castelán, pero que, pola súa situación de febleza, debe ser obxecto de unha protección especial. En segundo lugar, no ámbito do Estado, ademais desta competencia exclusiva da comunidade autónoma, en virtude do disposto, insisto, no artigo 31.4 do Estatuto, tamén ten a Administración Central do Estado competencia en virtude do disposto no artigo 51 da Constitución, que con carácter xeral garante os dereitos dos consumidores, entre eles o dereito á información e o dereito á saúde de que antes falei. Dado que moitas autonomías teñen, como Galicia, competencia exclusiva en materia de protección dos consumidores, serán elas as que teñen que executar e facer valer eses principios e dereitos dos consumidores que garante o artigo 51 da Constitución. Pero a Administración Central do Estado tamén ten capacidade para dictar normas básicas que afectan os dereitos dos consumidores e ten esa capacidade en virtude, entre outros, do disposto no artigo 149.1, 13ª, e 149.1, 16ª, que son competencias de coordenación para dictar normas básicas en materia de planificación e economía xeral, por un lado, e en materia de sanidade, por outro. E, finalmente, tamén ten legitimidade para dictar normativa en materia de protección dos consumidores a Unión Europea, porque a protección dos consumidores é un dos esteos sobre os que se asentou desde o primeiro momento a Unión Europea, inicialmente chamada Comunidade Económica Europea. E hoxe en día o artigo 169, o título 15 do Tratado de Funcionamento da Unión Europea, recolle a necesidade de que a Unión protexa no máis alto nivel posible os dereitos dos consumidores. E, en función desa capacidade outorgada por este precepto, dictáronse infinidade de normativas sobre a etiquetaxe de distintos produtos e, finalmente, tamén este Regulamento 1169-2011 sobre normas xerais sobre etiquetaxe dos produtos alimenticios. De todos os xeitos, compre dicir que no ámbito europeo, que é tan importante porque vai ser a norma directamente aplicable e que directamente regula a etiquetaxe dos produtos alimenticios, na regulación da etiquetaxe e incluso da lingua da etiquetaxe na Unión Europea, ademais da protección dos consumidores, influiu outro aspecto moi importante, que é a necesidade de evitar que a etiquetaxe poidera representar un obstáculo para unha das liberdades que son o alicerce da Unión Europea, que é a liberdade de circulación de mercaderías.
no sentido de que a etiquetaxe poidera ser unha medida de efecto equivalente ás prohibicións de importación prohibidas inicialmente polo artigo 30 do tratado e hoxe polo artigo 34 do Tratado de Funcionamento da Unión Europea. Artigo 34 que é exactamente igual ao vello artigo 30. E precisamente para evitar esa posibilidade, ese risco, desde o primeiro momento a Unión Europea actuou e dictou unha directiva, a Directiva 79-112 do ano 1978, no que se regula a lingua da etiquetaxe, porque a etiquetaxe podía ser, impoñer unha lingua, por exemplo, minoritaria, podía ser un mecanismo de evitar a importación de produtos de outros países e, por tanto, frustrar o obxectivo do mercado único e tronzar pola base a liberdade básica da Unión Europea da circulación de mercadorías. E por eso, xa tan cedo, no ano 1978, se dicta esta directiva, que regula o tema da etiquetaxe e da súa lingua no artigo 14, do que non vou falar porque xa se ocuparon no seu momento a profesora Alba Nogueira e os profesores Tato Plaza, Xavier Ferreira e o magistrado Luís Villares, nun libro publicado hai máis de 10 anos que se chama Estatuto Xurídico da Lingua Galega. E ali xa se alude a este artigo 14 da Directiva 79-112. En aplicación desta directiva, dictouse unha abondosa xurisprudencia por parte do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, entre a que quero mencionar simplemente, tamén se menciona no libro que acabo de citar, pero quero mencionar simplemente a sentencia de 18 de xuño de 1991 no caso Peters 1. É un caso de un comerciante dunha cidade belga na zona flamenga que vendía bebidas de aguas minerais etiquetadas únicamente en francés e alemán e vendía estas aguas minerais con estas etiquetas nunha cidade flamenga. E a legislación belga establecía que era obligatorio etiquetar en cada comunidade lingüística belga na súa lingua. Na zona flamenga, en flamengo, en Valonia, en francés, e en Bruselas, en francés e flamengo. Pois ben, o Tribunal de Xustiza dixo que era contrario ao artigo 30 do tratado e, por tanto, non era compatible coa normativa comunitaria, unha normativa nacional, neste caso belga, que impoñía únicamente a etiquetaxe na lingua dunha rexión. Non vou entrar no detalle da sentencia e outras sentencias que complementaron esta tese. De todos os xeitos, debo comentarlles que esta sentencia deu lugar a tanta polémica e creou tanto rebumbio que deu lugar a un comunicado interpretativo da Comisión Europea. Un comunicado interpretativo da Comisión Europea publicado no ano 1993, no cual a Comisión explicaba como debía interpretarse a sentencia e como debía interpretarse o artigo 14 da Directiva 74-112. E, por exemplo, o que debía entenderse por lingua facilmente inteligible, que decía a directiva, e que debía entenderse por idioma estranxeiro, é dicir, que naturalmente ninguén podía decir que non se etiquetaba axeitadamente,
porque se poñía made in, porque hoxe hasta os analfabetos saben o que significa, non? É igual que eu recordo aquí en Galicia, houve unha vez unha reclamación que foi acollida pola xustiza, sorprendentemente, porque a súa mala fe era notoria, de alguén que decía que na autoestrada poñía telepeaxe, que non entendía. Bueno, pois había que decirlle, mire, se usted é parvo, pois habrá que darlle medicinas para andar, pero iso, evidentemente, inda que sea parvo, tería que ser parvo dun nivel altísimo para non comprender eso. E, por tanto, é evidente que usted quere outra cousa, e para esa outra cousa non acepto a súa reclamación judicial. Pero acollerona, en fin. Pois ben, nesta comunicación interpretativa, a Comisión da Unión Europea indica que debe entenderse por lingua intelixible e fai outras aclaracións moi interesantes, sin prexuicio de que tamén di algunha cousa que a que eu non estou de acordo, por exemplo, como dice literalmente nun dos párrafos. O importante non é a lingua como tal, senón o contido das indicacións da etiqueta. Bueno, os burócratas de Bruselas, para eles a lingua, quizáis, e cos folións que teñen ali, pois non é o importante. Para moitos outros cidadáns europeos, como a nós, sí que é importante, ademais dos contidos que exprese a lingua en cada momento. Pois ben, a situación en Galicia hoxe, en relación co etiquetado, é a seguinte. Desde os primeiros momentos en Galicia tamén houve preocupación polo tema da etiquetaxe e a lingua da etiquetaxe, e unha primeira norma foi o Decreto 101/1985 de 23 de maio, no cual se establecía que podía etiquetarse indistintamente en galego ou en castelán. E engadíase nun artigo segundo, moi oportuno, por certo, que no caso de que se utilizasen as dúas linguas, que tamén era posible, que tiñan que estar impresas coa mesma altura, coa mesma, literalmente dice, cando no etiquetado ou rotulación dun produto figuren textos en ambos os dous idiomas, deberánse utilizar neles letras do mesmo tamaño e caracteres. Claro, non que non se poña o galego en letras pequeniñas e tal, de forma subalterna, senón iguais. Non estaba mal ese decreto, pero evidentemente tropezaba coas competencias que podía ter a Administración Central do Estado. E por eso plantexouse un conflicto positivo de competencia ante o Tribunal Constitucional por parte do Goberno do Estado, conflicto de competencia que foi resolto en favor da Administración galega, dicindo que tiña que o decreto 101/1985 era perfectamente válido e, por tanto, primaba a legislación galega. Pero, claro, para chegar a esta conclusión, utilizou argumentos puramente formais. E era que non había todavía no Estado, aínda non se dictaran normas básicas nesa materia. E, por tanto, ao non seren normas básicas, non tiña por que respetalas o legislador galego que podía dictar a normativa que lle petase. Isto, pouco tempo despois, comenzou a desaparecer e o Estado comenzou a ditar normas básicas en materia de etiquetaxe. E, por tanto, hoxe en día, como digo, a maioría das normas sobre etiquetaxe teñen carácter básico e así se declara na legislación do Estado e que ten, como digo, capacidade para iso, capacidade constitucional en virtude do disposto nos xa citados artigos 149.1, 13ª, e 149.1, 16ª, entre outras. En segundo lugar, ademais desta normativa básica do Estado, por exemplo, en materia de etiquetaxe, a contida no artigo 1330, no Real Decreto 1334/1999, no cual se di que hai que etiquetar en castelán, a lo menos en castelán, dice, non é que sea excluinte, dice,
a lo menos en castelán, pero permite, nun párrafo segundo do artigo 18, que os produtos tradicionais elaborados e comercializados exclusivamente nunha comunidade autónoma non estean suxeitos a esta obriga de etiquetar a lo menos en castelán. En consecuencia, poden etiquetarse exclusivamente en galego. Tamén poderían etiquetarse nos dous idiomas, pero tamén exclusivamente en galego. A segunda norma que rixe na actualidade en Galicia é o xa citado tamén Regulamento Comunitario 1169-2011 sobre información alimentaria. E no artigo 15 deste regulamento regúlase tamén o aspecto lingüístico para evitar os problemas que poidan afectar a libre circulación de mercadorías, como dixen. E neste artigo 15 do Regulamento 1169-2011, en primeiro lugar, mantense o principio que elaborara xa a Directiva 79-112 e a xurisprudencia comunitaria da etiquetar nunha lingua facilmente intelixible polos consumidores e consumidoras. Pero, en segundo lugar, admítese que os Estados poden establecer obrigatoriamente a necesidade de que se etiquete nunha lingua oficial da Unión Europea. Por lo tanto, no caso de España, habilita a Administración Central do Estado, o Goberno español, a dictar normas que fagan obrigatoria a etiquetaxe nunha lingua oficial da Unión Europea. A única que hai en España é o castelán, porque o galego, o catalán e o euskera son linguas oficiales no Estado, pero non linguas oficiais da Unión Europea. Por tanto, tamén hai que dicir aquí, entre paréntesis, que as críticas que se teñen feito desde algunha asociación en Galicia e fora de Galicia, de que o Estado recentralizaba obligando a etiquetar, a lo menos en español, non son moi procedentes, porque non é o Estado fai eso co visto e prace da Unión Europea. E, por outra parte, non impide que se etiquete tamén en galego, é dicir, a lo menos, non dice que exclusivamente en castelán. E, por tanto, tamén se pode e se debe, polo menos éticamente, na miña opinión, despois direi algo distinto ao final, etiquetar en galego e, por tanto, estaríamos ante unha etiquetaxe bilingüe, eso sí, voluntaria. E tamén permite expresamente esta etiquetaxe voluntaria o propio artigo 15, 15º, do Regulamento 1169-2011, o sea, que non é algo que eu me invente, sino que expresamente o regulamento dice que o feito de que se obrigue a etiquetar nunha lingua oficial da Unión Europea non exclúe que se poida utilizar outros idiomas, por tanto, neste caso, o galego. Dito con outras palabras, e para rematar este punto, a etiquetaxe en castelán imposta polo Estado non é excluinte, sino que permite a utilización do galego como se desprende incluso do teor literal dese artigo 15 e do artigo 18 do Real Decreto 1334 do ano 1999 español, modificado despois para adaptarse ao regulamento comunitario. E esta mesma postura de permitir a carón do español, do castelán, o uso do galego, aparece tamén no artigo 44, no Real Decreto 126/2015 sobre a etiquetaxe dos alimentos que se presentan sen envasar. Neste Real Decreto de ámbito estatal tamén se permite que as expresións
que obrigatoriamente teñen que figurar na etiqueta se expresen, dice literalmente, a lo menos en castelán, lingua española oficial do Estado. É unha das poucas veces, por certo, entre paréntesis, que vexo que nun texto legal se utiliza castelán e non español, pero dice castelán o texto en español. En castellano, lengua oficial del Estado. Por tanto, a mesma postura que xa vimos ten o artigo 18 do Real Decreto do 99 e do Regulamento Comunitario. A vista de todo isto resulta, ao meu ver, enganoso e sorprendente o que di o artigo 46 da Lei Galega 2/2012 de protección das persoas consumidoras e usuarias. Observen que esta lei xa no propio título está na corrección de xénero. Xa non se fala de consumidores e usuarios, como fai da Lei Xeral do Estado e tal, sino que se fala de persoas, consumidores e usuarios. Porque os consumidores e usuarios, pois parece que era tamén contradictorio co principio de xénero. Pero, en fin, eso é para outras xornadas tamén. Pois ben, dice esta lei, dice no artigo 46 o seguinte, leo literalmente porque ten gracia, sen prexuicio das exixencias legais e regulamentarias relativas á utilización do castelán na etiquetaxe e na presentación de bens e servicios comercializados en España e as súas excepcións, nas etiquetas dos produtos, así como na publicidade, as ofertas de promoción ou as comunicacións comerciais realizadas en Galicia, poderá utilizarse calquera dos idiomas oficiais da Comunidade Autónoma de Galicia. Oiga, en fin, claro, Pedro está dicindo, sin prexuicio de que é a norma xeral, é dicir, na maioría dos produtos alimenticios é obligatorio etiquetar a lo menos en castellano. Por que me dice usted que se pode etiquetar calquera? Non, eso non é certo na etiquetaxe. Na publicidade, sí, pero como misturan todo neste precepto, a afirmación é errada e enganosa, na miña opinión, e, por tanto, incorrecta. Na situación actual, no momento actual, por tanto, a etiquetaxe en galego é algo voluntario que daría lugar a unha etiquetaxe bilingüe nos produtos que teñen que ser etiquetados, produtos alimenticios, a lo menos en español. A carón deso, pódese poñer a etiquetaxe en galego. E pode ser, non necesariamente, exclusivamente en galego, cando se trate de produtos tradicionais. Cuáles son produtos tradicionais? Bueno, pois hai que deducilo, por exemplo, da norma que regula a venta directa e desa norma podemos derivar que son produtos tradicionais, pois os ovos, as legumes, o mel, os queixos, pero tamén poden ser, na miña opinión, deben considerarse produtos tradicionais, non produtos agroalimentarios primarios, digamos, senón tamén produtos transformados, como o pan, as lambretadas, produtos de repostería, etcétera, etcétera. Cal é o resultado desta política de etiquetaxe en galego voluntaria, de bilingüismo voluntario? Bueno, pois se miramos ao noso redor, a realidade é bastante decepcionante. Eu vin poucos, por non dicir case ningún, produto etiquetado bilingüe en castelán e en galego. Vin moitos etiquetados en castelán e portugués, por certo, pero en castelán e galego non vin ningún. Claro que aquí poderíamos falar, se tiveramos tempo, bueno, da lingua facilmente intelixível, de que algunhas palabras son as mesmas e que porque haxa outra distinta non cambia a percepción do consumidor, pero, en fin, deixemos todo eso. O certo é que non hai, e os produtos etiquetados exclusivamente en galego, por seren tradicionais e, por tanto,
permitilo a legislación estatal e autonómica, pois foron medrando, pero tampouco son excesivos. Foron medrando, gracias, entre outras cousas, á colaboración de algunha asociación privada, e entre elas hai que citar moi en particular a sección de agroalimentarios e adegueiros do Foro Enrique Peinador, que desde hai anos ven realizando este labor e coa axuda da Dirección Xeral de Política Lingüística e a colaboración de algúns concellos, foi conseguindo que bastantes empresas se incorporaran á etiquetaxe en galego para facer país, digamos, e trasladar esa imaxe de excelencia que ademais teñen os produtos agroalimentarios galegos en xeral, pois trasladala aos consumidores. E no ano 2012 estimábase que había alrededor de 400 empresas que etiquetaban en galego, todo pequenas e medianas empresas ou produtores individuais. Hoxe en día, pois, quizáis medrar algúns centos, pero sigue sendo reducido ese número. Eu penso que sería necesario algunha medida complementaria e que o sistema de voluntariedade da etiqueta en galego, pois, que non abonda. E neste sentido, a Xunta de Galicia, aínda que fixo algunhas cousas, e algunha cousa interesante, pero a maioría das accións quédanse no fomento do uso do galego. E eu, se me permiten, estou farto do fomento, porque vou morrer fomentando toda a vida, sin ver realizado nada. E penso que hai que, devagariño, con todo o sentidiño que se queira, pero que hai que avanzar algo máis. Como digo, todo é fomento para hoxe e para mañán. No plan de dinamización da lingua galega 2015, 2020, 2020, no sector económico falase entre as medidas propostas, unha vez máis, figura a promoción do galego na etiquetaxe. É un mantra xa, que se repite sempre, que fica ben, pero que non soluciona nada, non se fomenta. Porque incluso non sei se están aplicándose aquelas medidas que o decreto do 85 falaba en favor dos que etiquetaran en galego, que sería moi importante, non tanto as medidas represivas de que non utilizo o galego, senón as medidas positivas de incentivar, de premiar, de facer descontos, de facer, de algún xeito, premiar, insisto, aos que empreguen o galego na etiquetaxe. Insisto que a Xunta incluso adoptou unhas medidas, por exemplo, un decreto, o decreto 124/2010, sobre a orixe galega dun produto, mención que debe figurar nas etiquetas, e que me parece moi ben, pero non se dice que iso teña que ser en galego. Por tanto, o uso do idioma sigue sendo voluntario. E eu penso que hai que dar un paso máis e que deberá haber unha regulación da Xunta de Galicia, do Goberno Autónomo, xeral sobre o etiquetado e etiquetado en galego dos produtos alimenticios, respetando as normas básicas do Estado e respetando, por suposto, como porque é de aplicación directa, o disposto no regulamento comunitario, debiese dictar unha normativa xeral que proporcionara transparencia, como dixen antes, e refundira normas que andan extravagantes sobre a etiquetaxe en galego nun único texto legal. E neste texto legal, na miña opinión, debíamos dar un paso hacia adiante, cambiar de fase e da fase do emprego voluntario do galego na etiquetaxe, pasaron a fase de obrigatoriedade de emprego no galego na etiquetaxe. O precepto que regulara a lingua da etiquetaxe podía ser deste ou parecido tenor. Sin prexuízo do disposto no Real Decreto 1334/99,
e no regulamento da Unión Europea 1669-2011, a etiqueta dos produtos agroalimentarios deberá estar redixida en galego. Penso que isto, sendo despois prudentes na aplicación, non se trata de sacar o látigo e empezar a dar latigazos ou lavazadas a que non o empregue, senón, repito, premiando, estimulando a quen emprega o galego, quizáis podíamos ser máis eficaces na utilización do galego na etiqueta, porque, en definitiva, inda que os galegos comprendan o castelán, inda que todos, en teoría, son bilingües, bueno, uns son máis bilingües que outros, é dicir, sempre se domina máis unha lengua que a outra. E hai xente que, inda que entende as dúas, domina máis unha lingua. E, pois, que igual non estará mal que se pode dicir nunha etiqueta pois que o produto tal vai en breve de tal. Porque un galego falante, incluso un non galego falante, un galego que fala normalmente en castelán, sabe o que é o breve. E ao mellor se empregas outra palabra, pois non sabe e non pasa nada. Ou que poida comprar, en fin, distintos produtos que teñen o seu nome máis coñecido en galego. Os mirambeles do Valmiñor, pois eu non sei ni como se dice en castelán, dirás o mismo, pero non sei, é igual, pero todo galego, fale ou non galego, sabe que son mirambeles, ou mirambeis. Bueno, pois, todo galego, vamos, o 90% do galego. Todo sempre é un pouco exagerado, non? Pero o 90% sabe, non? Pois que iso se poña nas etiquetas parece positivo. En fin, remato xa porque agora, ainda que naturalmente habería, como digo, podía extenderme, podíamos facer moitas xornadas ao longo da xornada. Na década dos anos 20, un famoso, un mítico publicista, un mítico publicitario, Bruce Barton, que foi o que deseñou moitas das campañas da General Motors, chegou a conseguir que a General Motors era unha metáfora da familia, ter un coche Ford era a metáfora da familia. E compraron un aparato de General Electric, pois era tamén algo propio, porque xa non se falaba de General, era GE, eran as siglas familiares de alguén da familia, como as que se poñen ou se poñían antes nas camisetas e na roupa interior, na roupa de cama, nas familias. Pois ben, a etiquetaxe, decía tamén Barton, que a etiquetaxe axudaba a atopar a alma da empresa. Pois ben, a etiquetaxe en galego, na miña opinión, que non é únicamente a etiquetaxe dun produto, senón a etiquetaxe de moitos produtos, penso que tamén pode axudar a atopar a alma dun país da nosa terra. Porque a lingua, que é expresión desa alma dun pobo, non se esgota nos cumios da literatura ou da historia, da épica e da lírica, senón que se estende tamén polos vales largacíos da ciencia, da técnica, da vida cotián, do business, dos negocios e da publicidade. Que o vexamos, que o vexan ustedes, polo menos eu, se non estou tan seguro. Obrigado, moitas gracias. Eu fico ao seu dispor para ahora hai marcado no como se chama, no programa, hai unha pausa, pero se a organización non o impide, eu fico ao dispor con moito gusto, polo menos con mesmo gusto, se non con máis, que falar eu sozinho e dictar a homilía, o sea que
non se priven, que non me incomodan, ao contrario. Todas as normas legais que regulan isto, eu son do sector alimentario, nun solo texto, e eu non sei se vostede se gusta ou non facer futuribles, pero que podería pasar se eso ocurre? Porque que podería pasar se se fai ese texto? Porque eu lembro que no penúltimo ano do bipartito houve unha historia parecida por parte da Consellería de Industria que non era como en Cataluña de sancionar a quen empregase o castelán, senón de fomentar o emprego do galego na rotulación e na publicidade comercial. E, sin embargo, eso foi moi contestado por certa parte da poboación que di que eso é discriminatorio ou que tamén pasa no ámbito da cultura galega en xeral coas editoriais. En xeral, as editoriais que editan en castelán, pois din que por que elas non poden ter unha subvención e se pagan impostos. É dicir, eu estou a favor do que vostede di, pero, sin embargo, vexo que hai unha capacidade de movilización na contra de que eso poida pasar. É dicir, parece que hai unha reacción sempre que se fai unha promoción, aínda que non sexa, digamos, o que tamén dixo vostede, con medidas coercitivas, nin de castigo, nin de penalización, senón simplemente de promoción. É dicir, aquí eu creo que hai un tema de psicología social, de facer un tipo de pedagogía distinta, porque hai xente que non está a favor, hai xente que pensa que a protección do galego é como a protección dunha especie en extinción. E nós pensamos que a protección do galego é a promoción do galego. Entón, eu creo que hai na sociedade xente que está a contra de que isto poida suceder. A miña pregunta é que se fai ese texto refundido de distintas normas legais, realmente non habría xente que arma follón de todas maneiras. Gracias. Un decreto, hombre, sempre hai, naturalmente. Incluso, se me permite usted a brincadeira, hombre, que haxa follón, é dicir, as unanimidades do 100%, pois, non, bueno, gente que supón, mira, mire usted, máis oposición que hai, que houbo, e que hai aínda, a que se emprega o galego en calquera, no mundo do dereito, non hai en nada, é dicir, porque iso parece que estaba reservado para andar. Son as cousas serias. Bueno, pero iso son, mire usted, eu non son psicólogo, nin psicólogo social, nin individual. Bueno, esos son os problemas que temos como povo, é dicir, a nosa psicoloxía de os nosos complexos colectivos, que ninguén confesa. Non, eu confeso, sí, todo o mundo é galego como a ti. Bueno, daquela maneira. Pero, bueno, eso non pasa nada. E que se opoñen? Bueno, eso del némine discrepante utilizaba a Igrexa Católica cando lle conviña. Pero que discrepan, laudetur Jesus Christus, pois mire usted, nós imos respetar o discrepante e hai que convencelo, claro. Pero sin complexos tampouco. Non hai que decir nin... En fin, non son dirixente político, nin sindical, nin cultural, nin nada. Eu son un ciudadano profesionalmente emérito fora de xogo, é dicir. Pero eu penso que non se pode ir co ánimo de asoballar, pero tampouco se pode ir co ánimo de que hai que nos veñen en riba. Así levamos toda a historia, non? E entonces, bueno, mire usted, se usted quere utilizar o castelán, pois empregue-o, porque esta normativa, ao final, xa digo, non o van a meter na cadea nin poñerlle unha multa. Pero resulta que usted tampouco non pretenderá que lle deamos subvencións. E ese argumento, non, es que eu tamén pago impuestos. Sí, pero... Sí, claro, pero eu tamén pago impostos para cousas que non me gustan. Incluso para financiar a xente que me está insultando. Por tanto, todos pagamos impostos para algunhas cousas que se fixéramos, se esmiuzáramos as partidas, pois non nos gustarían. Eu eso non quero, pero non vale ese xogo. Entón, bueno, esa é unha linguaxe, en fin, se me permite, non utilizarei calificativos grosos, pero, en fin,
escasamente democrática, non? Ten que respetar o que diga a maioría. Ora, hai que convencer a maioría tamén de que é bo, de que non é malo, de que incluso comercialmente, a tarde sairá isto probablemente, comercialmente é positivo, e no mundo no que estamos, e na España na que estamos, é positivo empregar o galego na etiqueta, é dicir, naqueles produtos que xa se fala, porque Galicia, por desgracia, solo se considera aí por España porque somos moi riquiños, e moi riquiños, moi buena gente, e tenemos unha comida moi buena. A min, eu poñome como unha hidra cando oigo iso, é dicir, porque eu nin son riquiño, nin tal, nin nada disso, pero iso é, hai que, no, moi riquiños, e moi bonita, e tenéis marisco moi bueno e tal, e hai la carne gallega. Bueno, pois saquémoslle polo menos partido a eso, porque as outras chuminadas, con perdón, pois non. Pero iso, nesta España dos nosos pecados, pois saquémoslle ventaxa comercial, como lle sacan outras cousas. E, por tanto, poñamos en galego que van a entender. Ainda que estea etiquetada en galego un godello bon, tal, entenden e gusta, e é como se estivera en arameo, exactamente igual, non? Non hai problema ningún. E usted poñe un bo bistec de terneira galega e tal, e, bueno, enténdeno perfectamente. O sea, non, é como dice o que dixen antes, é como o señor que protestou porque non entendía telepeaxe. Bueno, primeiro usted, claro, non lle vas dicir, usted que é parvo de tratamento, bueno, pues ignorar, é dicir, o vello refrán, a palabras necias, oídos sordos, pero con tranquilidade, tampouco, non, con tranquilidade, e cando un ten a razón ten que estar máis tranquilo aínda. Es que usted é un fascista, non vas a dicir como os nenos, con rebote e pincha, non? Pero, en fin, sí, supoño que habría protestas porque sai de calquera xeito. É dicir, hai nas ahora, hai xente que dice que estamos mergullados no galego, algunha asociación cuyo nombre non procede neste caso, imagínese usted, mergullados no galego, e acusan a Xunta de que, a Xunta actual, de que, en fin, de que está traicionando os electores, e nada, eso leí no eu, está aí nos papéis. Por tanto, as posibilidades de protesta son infinitas. Non pero algo hai que facer. Se non, pois eso, seguiremos sendo moi riquiños e moi bonita Galicia. Que está ben, sí. Son Manuel Pérez, son o presidente da Asociación Galega de Consumidores e Usuarios. Bueno, en Acouga sempre decimos... Sí, non sei se me oiu a presentación. Bueno, son Manuel Pérez, presidente de Acouga, Asociación Galega de Consumidores e Usuarios. Perdonade que vos dé a espalda. En Acouga sempre decimos que en Galicia o galego é máis que un idioma, que é un dereito, non? Vostede acaba de decir que a propia legislación europea obliga a que a etiquetaxe cando menos sexa en galego. Non. Perdón, en castelán. Non é lingua oficial do Estado, no caso de España. Aquí, vamos. Perdón, matizo. O artigo 15 do Regulamento 1169-2011 non dice que teña que ser, autoriza aos Estados, e o Estado español, España, fai uso desa habilitación que lle dá o artigo 15 para decir que se empregue un idioma oficial da Unión Europea que é o castelán. Bueno, quería introducir a comparación en que precisamente o galego non é idioma oficial na Unión Europea. Exacto. Pero eu sí que quería convidar a sala a unha pequena reflexión. E é que nós os consumidores, como consumidores, sí que temos parte de culpa en premiar ou non premiar aquelas empresas, aquelas marcas que sí etiqueten na nosa lingua. É moi fácil facer grandes campañas de vivamos como galegos cando resulta que ao mellor outros establecementos nas súas marcas blancas si teñen a sensibilidade
de etiquetar nos 3 idiomas cooficiales do Estado. Quero dicir, e remato, tamén temos unha responsabilidade, tamén temos que ser responsables a hora de elexir e premiar unha marca polo feito de que precisamente potencien e intenten poñer no seu lugar a cultura e o patrimonio galego. Nada máis. Moi ben, non? Estou de acordo naturalmente. É dicir, todo, como decía a canción de Xosé Afonso, o povo é quen máis ordena. E, por tanto, pero o povo ten que querer ordenar. Se o povo está sentado tocando a flauta debaixo dun carballo, pois non facemos nada. É dicir, o povo ten que ordenar, ten que ter conciencia, ten que perder complexos tamén. E, bueno, ao mellor a realidade histórica fai que o teña que coller á forza despois de séculos adormiado. Pero por que ao noso redor vemos cousas que quizáis desperten algunhas conciencias. Pero estou de acordo con usted. Non hai normativa que funcione se detrás non hai unha vontade colectiva. E esa vontade colectiva, pois, naturalmente, pode, neste caso, traducirse en... Claro. En definitiva, e non deixarse levar unha vez máis pola publicidade, porque polo que eu sei, ou me contaron, por exemplo, a empresa que fai esas campañas de publicidade tan bonitas, por certo, que valen máis que moitos mítines para o emprego do galego, despois apenas utiliza o galego, segundo me contaron, eu non o sei, o cual non deixa de ser paradóxico, pero ao mesmo tempo mostra algo importante, que publicitariamente, que o uso do galego que é rentable, que funciona, que atrae, o cual é un dato relevante. Ora falta ya esa empresa, bueno, pois sexamos coherentes do final. Non se trata só de chuchar o beneficio, non, que o galego ora vende, non, a xente non ten complexo, ao contrario, galegos e tal, na Plaza Vermella, en Moscú, no outro sitio, algúns anuncios preciosos realmente. Pero claro, se chego á tenda e usted me fala en arameo ou me rotula en castelán solo e tal, pero que me conta usted? E entonces, pero a xente, será a xente que teña que reaccionar, será unha pequena, unha asociación, despois asociacións de consumidores individuais, os que digan, oiga, e consumo responsable, mire usted, eu consumo produtos etiquetados en galego e produtos que, por tanto, pois teñen, ademais, unha expectativa de calidade excelente, segundo dicen todos. Aproveitemos ese plus no business. Why not? Por que non? Bueno, ahora xa estamos cansadas, non? Entón, facemos esa pausa fisiolóxica mesmo e voltamos á mesa redonda. Bueno, voltan os integrantes.